A asociación Avanza Trasdeza acaba de pôr en marcha unha iniciativa denominada Peregrins de Papel, que trata de levar a diversos lugares do concello libros. O procedimento consiste no achegamento dos libros á xente para conseguir que a xente se achegue aos libros. Esta iniciativa pretende se levar a todas as parroquias do concello xidense.